As instalacións do Museo do Gravado de Artes quedáronse pequenas para acoller este mediodía o acto de inauguración de dúas exposicións, coas que a Fundación do Museo Ribeirense pretende renderlle unha homenaxe a un dos artistas galegos máis universais, como é o caso de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Só Rosalía de Castro e Castelao lograron unha fazaña igual en Galicia. Lograron unha fazaña de convertirse en mitos. Neste caso trátase de dous artistas non galegos, Florencio Maillo e José Fuentes, os dous profesores da Universidade de Salamanca, que aportan unha visión foránea do autor do Sempre en Galiza. Tenéis que representar un Castelao desde fuera, non só desde Galicia, que de Galicia ya lo conocemos a Castelao. Desde hace muchos años, afortunadamente, Castelao está en los gallegos. E iso é o importante del mundo que vivimos hoy en día. Aproveitouse o acto precisamente para asinar tamén un convenio entre a propia Fundación do Museo e a Universidade de Salamanca para futuras colaboracións. As dúas exposicións poderán visitarse nas instalacións do Museo Ribeirense ata finais de ano.